Buenas, somos Antí e Alberto e estamos un día máis que a nosa sección non se estrese. Hoxe vamos a falar da Sonmegui, que son o terceiro xénero en Gunayala. Estas persoas nacen biolóxicamente o mes, pero con aquela zona considerase que están ligados á alma Omegiz. E ahora preguntaredes vos, que significa Omegiz? Como as mulleres. É a traducción literal na lingua cuna, que é a que se fala naquela zona. É un xénero que nesta zona é aceptado pola familia, sería o que ven sendo na mirada occidental que nos conocemos como as persoas trans, serían os Omegiz alí. O que pasa que alí, sí, é certo que son aceptados, pero son educadas para que cumpran un rol feminino. En cuanto á súa sexualidade, maiormente teñen relacións afectivos sexuales como homens. Aquí metedes, falando dos Omegiz, da zona de Gunayala. Este é un territorio que está na costa panameña, ten aproximadamente 2.340 km cuadrados e ata o ano 98 chamábase San Blas. E un dato curioso é que está formado por máis de 300 illas, das cales 49 viven esta comunidade indíxena. A sociedade desta comunidade indíxena é matrilineal. Aquí sí que teñen certa capacidade de decisión, porque son as que toman as decisións na casa e teñen propiedades, entre outras cousas. De feito, un feito anecdótico é que cando casan son os mozos os que van a vivir a súa casa e son elas as que deciden se os mozos comparten a comida que pescan ca súa familia, ou os cocos que traen, ou os plátanos. En cuanto aos roles sociales, nesta comunidade é tan importante a caza como a cría. Non se considera que haxa unha actividade inferior a ninguna outra. Pero, como decimos sempre, que sexa matrilineal non quere decir que sexa matriarcal, e aunque son moi importantes a nivel social, non teñen relevancia política nin son xefas. É curioso que todas as festas que se celebran nesta comunidade son na súa honra, porque se celebran tres tipos de festa. Cando nacen, cando chegan á pubertade, que cando se casan, na que se xunta a comunidade indíxena e beben unha cerveza lexera local que se chama chicha, que está feita de millo e de fermentos de café. Agora preguntaredes vos, cal é a súa orixe? Pois a súa orixe é fundamentalmente mitolóxica. Ven aos primeiros seres da comunidade indíxena da que estamos a falar. Hai unha lenda que é o mito de Ibeorgun, na que aparecen tres irmáns. Ibeorgun, que é un home, Gigaridiai, que é unha muller, e despois o irmán menor de todos, o máis novo, que é Wigudum, que ten, como lle chaman eles, a dobre alma, a alma Omegiz, que a una muller e home, de aí é de donde veñen. Por eso nestas illas da comunidade están totalmente aceptadas. E de que viven os Omegiz? Pois fundamentalmente de dúas actividades dentro da comunidade. Unha é de facer molas, que é un arte textil moi bonito, como podedes ver aquí, e outro é de acompañar durante a pubertade as relacións afectivas entre mulleres e homes, sin que isto implique ningún tipo de sexualidade, solo facer un acompañamento. O problema xurde cando as Omegiz queren emigrar ás cidades e facer outro tipo de actividade. Por que? Preguntaredes. Moi fácil, a colonialización europea
cristiano fundamentalmente fixo que todo trans estuvera mal visto e unha persona que está acostumbrada a que na súa comunidade está ben vista chega á cidade e vese obrigada a prostituirse porque non a collen en ningún lado e teñen que volver á súa comunidade e, claro, hai que ter en conta que non teñen ningún tipo de educación sexual. Actualmente estás a facer un programa, unha asociación, cuyo nome vedes aquí, na que se está a facer educación afectivo-sexual centrada sobre todo no VIH para a prevención desta enfermidade na zona. Ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que vos fose de interese. Se vos gustou, dadelle a like e suscribidevos.